A edil de Igualdade Ana Ruiz e a directora do Centro de Información á Muller, Dolores Crujeiras, foron as encargadas de presentar a programación deseñada este ano polo Concello para conmemorar o Día Internacional da Muller, o vindeiro 8 de marzo. Nesta ocasión decidiuse dedicarlle este día a un dos colectivos profesionais máis implicados na loita contra a COVID, como é o caso das médicas. Como ben vindo todos estes anos, o Concello de Ribeira fai unha homenaxe a un colectivo de mulleres traballadoras. Entonces o Concello de Ribeira este ano decideu que a homenaxe se lle iba a dar ás médicas. Será o día 8 de marzo, ás 12 da mañán, e como co tema COVID, hoxe en día non podemos facer os presencial os actos, pois decidimos que fora online, en línea, e ao mesmo tempo será grabado en streaming para velo calquer persona que non poda estar no momento terá o grabado tamén para ver cando poida. Este ano considerábamos que era importantísimo adicarlle a este colectivo, que además sorprendentemente é moitísimo máis numeroso do que creíamos, porque xa levamos recopiladas entre mulleres médicas de Ribeira ou que traballan en Ribeira, xa temos máis de 100 mulleres, o que a verdad que nos sorprendeu que houbera tantas mulleres médicas. Eso significa, bueno, pues, se trata dun colectivo que se está feminizando, donde foi difícil que entrara a muller e, sin embargo, agora é un colectivo bastante feminizado. A programación incluirá tamén unha sesión de autocine o venres 12 de marzo, na zona do aparcadoiro frente ao CIP de Coroso, na que se proxectará a película María Soliña. Tamén se realizará unha campaña en liña pola igualdade e farase tamén un concurso de TikTok.